Bueno, mirade estas caras de desesperación, É a desesperación dos veciños de Baloiro e de Sanxiao de Bea na estrada. Eles agardan e agardan na parada do autobús, pero o autobús non para. O autobús que conecta a estrada con Santiago pasa por ali, pero ali non para agora, antes paraba, pero é que xa non hai parada. Que é o que pasou aí? Bueno, pois isto ocorre dende hai uns 2 meses, cambiou a concesión e agora xa non opera a mesma empresa e por riba había 3 paradas, unha delas é esa, e agora só hai unha. Fixadevos porque que a parada que teñen máis preto do centro de saúde está a 3 kilómetros que teñen que facer andando por unha estrada perigosa que non ten beirarrúas. Eles non dan creto o que pasa ali, porque 3 kilómetros é moito tempo. Estamos falando de xente maior, xente que xa non conduce e que usa o autobús para desprazarse. Din que, dende logo, non é posible esta maneira de facelo. Poñen a súa vida en perigo e, ademais, cánsanse moito para chegar ata unha parada do autobús que está a 3 kilómetros e que é indignante. Eles xa estiveron recadando sinaturas, xa levan reunidas máis de 200, pero queren hoxe denunciar o seu caso no Ti Denuncias do Hora Galega para ver se alguén lle fai caso e volven a poñer activa a parada que tiñan antes. Estamos haciendo una protesta a ver si nos atiende, que se tenemos autobús para usarlo. Adelina, hoxe tes cita no médico en Santiago, vas en autobús, pero polo que vexo, tes que andar un anaquiño. Moito. E despois ainda non se para. Bueno, pero ti onde vives? Eu ali. Alá baixo. Onde está a parada do autobús? Agora poñen arriba no puente, onde pasa o puente por riba da carretera. A canto, máis ou menos, da tua casa? 1,5 kilómetros largo. 10 minutos despois de sair da tua casa, chegamos a que era a parada, que agora non é, e ata onde hai que ir? Hasta lá arriba. Alá arriba na Xeral. Outros 10-15 minutos. Por aí. Cos coches. Iso que é o problema, porque mira que arcens ten, 5 centímetros, non ten máis, Eu a iso chamo-lle unha autovía, porque veñen mandados e non paran siquiera, se cara se te ven na carretera e ainda non se paran. E máis é un peligro andar na carretera general. A empresa Serrens viña por aquí, que esta era a carretera vella. Pero cambiou a empresa e parou de vir. Parou de vir, claro. Deixamos alá atrás a que era a parada do autobús e agora intentamos chegar a nova. Non hai outro camiño, hai que vir por aquí e aí hasta esta fixeron ben estreita porque poderon facer ben máis ancha, pero fixeron como quixeron. E chegamos xusto ao punto máis perigoso. A canto está esta estrada? 90 km por hora. 90 km por hora. E tedes que ir sí ou sí por este tramo para coller o autobús. Non hai outra, por aquí arriba non hai outra forma. A parada é aquí. Era onde se estuvo facendo sempre, desde que empezaron a estudar, bueno, da línea que había ahora. Estamos mirando agora a mesma distancia entre esta parada e a que había antes. Son case 250 metros de diferencia andando por unha estrada sen beirarrúa con coches que pasan a máis de 90 km por hora. Fomos a miña muller máis a Santiago a reclamar a Monbús e foi cando nos mandaron polo móvil de que os xofres sabían ben onde tiñan que parar. E así xuntáchedes entre todas as parroquias cantas firmas? 200 e pico solucionou o tema. Estamos esperando a unha chamada que nos positiva que nos digan que a cousa está solucionada, non? Iso. Juan, a redacción da Hora Galega puido falar coa empresa que ten agora o servizo, din que son conscientes das vosas queixas, pero que estas paradas non aparecen na concesión. Crees que chegaredes a topar unha solución? Presentámonos no Concello, falamos co alcalde, e o alcalde ben claro nos dixo, e non é cousa miña. Dixe, non, eso somos conscientes delo. Deberían de solucionalo, porque están esperando aquí haxa accidentes, despois xa a cousa non ten remedio.